A oposición municipal no concello de Ourense polo seu traballo constante para desaloxar o alcalde do seu posto, apoiando modificacións de crédito para demostrar que o alcalde non ia ser quen de executalas nunha brillantísima xogada estratégica ou iniciando campañas de recollida de sinaturas para modificar as novas liñas de autobús urbano. A Fiscalía de Ourense, pola súa dilixencia sen igual, o non solicitar ningún tipo de medida cautelar, facilitando que un violador vendese o seu piso e fuxise a Cuba. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras. Por tantas cousas, verdade? Listas de espera interminables, proactividade para deixar sen servizos os hospitais de Verín, o Barco e Ourense, licitando, por exemplo, contratos para cirurxías complexas nun hospital privado de Vigo. Ou pola aprobación dos protocolos para doentes con enfermidades musculoesqueléticas sen contar cos profesionais e dificultando o acceso á poboación a estes servizos, ou por toda a movida do paridoiro, e por ignorar, en 2 ocasións, as preguntas de noticias dispersas. O xefe de emerxencias da Deputación de Ourense, José Ramón Sánchez, pola súa brillante entrevista no Faro de Vigo, na que nos regalou frases para a historia, como "é inevitable que se quemen casas", ou portentos comunicativos como presumir de coordinación, dicindo cousas como "tenemos gente suficiente para evitarlo, está bien cubierta toda la provincia", para acto seguido asegurar que hay lista de espera para intervenir. El tema es que no se puede meter a todo el mundo, porque si no, después es muy difícil de ordenar. A Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miñosil pola súa condena por vulneración dos dereitos fundamentais da veciñanza das Conchas, permitindo durante décadas que as augas das comarcas da Limia e a Baixa Limia estean contaminadas debido ao inexistente control da contaminación polos nitratos das macrogranxas ou das moitas granxas pequeniñas que fan unha macrogranxa. O xurado quere salientar que 5 meses despois da sentenza que obriga as administracións a tomar medidas non fixeron absolutamente nada. Ben, algo sí que fixeron, culpáronse mutuamente e recorreron a sentenza.